Somos Uxía, Andrea e Candela e xuntas formamos Migranda, Sociedade Cooperativa Galega. Adicámonos ao deseño de ilustracións en textil mediante a técnica de serigrafía. Utilizamos a técnica de serigrafía xa que é unha das máis sostibles hoxe en día e utilizamos tintas base auga que evita o uso de produtos químicos agresivos. Os nosos deseños están maioritariamente feitos con liñas finas para evitar o maior gasto de tinta posible. O noso impulso inicial era crear un modelo de negocio ético que permitira desenvolver a nosa creatividade e tamén combatir a despersonalización e todos os impactos negativos que teñen os grandes negocios. Por eso, todos os nosos procesos, desde o deseño ata a impresión, son sustentables. Queremos promocionar o comercio de proximidade e todos os nosos provedores son locais. Decantámonos polo modelo de sociedade cooperativa porque aparte dos valores máis recoñecidos, como poderían ser a solidariedade, a democracia, a transparencia, o traballo en equipo, destacamos desde o punto de vista sociolóxico o apoderamento como medio para fortalecer o potencial de calquera sociedade cooperativa. Con este esforzo, o que pretendemos é ter unha repercusión na vida social e económica da nosa comunidade.